Eu apoio a CIGA Ensino porque é o sindicato galego. Porque fala como a mí. Porque defende o ensino público e traballa para melloralo. Porque reclama a eliminación dos concertos coa privada e cos que segregan o alumnado por razón de sexo. Porque lo apoia para que imparta as clases en galego. Porque defende unha escola rural con todos os servizos. Eu apoio a CIGA Ensino porque aposta pola renovación pedagóxica. Porque me defende ante as agresións e recortes do neoliberalismo. Porque é a garantía de defensa dos dereitos do profesorado. Eu apoio a CIGA Ensino porque loita contra a LOMCE. Porque loita contra a precariedade e defende a estabilidade no traballo. Porque repudia a violencia contra as mulleres e loita pola igualdade de xénero. Porque é un sindicato que nunca se dobrega. Porque está no meu centro e está sempre ao noso lado. Porque combate a actitude represiva da Consellería. Porque exixe máis profesorado nos centros. Porque defende o ensino en galego. Eu apoio a CIGA Ensino porque me representa. Porque sei que teño o seu apoio cando o necesito. Porque ten en conta a miña opinión. Porque son galega e o noso sindicato. Porque defende os meus dereitos. Eu apoio a CIGA Ensino porque decide desde Galiza e non desde Madrid. Porque representa un modelo sindical de clase, combativo e participativo. Porque promove unha sociedade xusta e igualitaria. Votando CIGA defendes un ensino laico e coeducativo. Votando CIGA defendes un ensino democrático e gratuito. Votando CIGA defendes o ensino público. Votando a CIGA defendes un ensino galego.